O Grove non poderá gozar este ano da súa tradicional Festa do Marisco. As restriccións actuais impiden celebrar a festa con todas as garantías, pero para continuar promocionando os produtos do mar en Groves, coa colaboración das administracións, dará comezo mañá ás xornadas marisqueiras. Imos levar a cabo un programa de actividades e de actuación musicales durante estes días, especialmente nos fins de semana e na Ponte do Pilar. Por parte do sector turístico, tanto hoteles como restaurantes estamos lanzando e promocionando paquetes, menús e mariscadas dentro destas datas. O comercio e o sector do mar tamén poñerán o seu gran de area, e así entre todos poderemos incentivar a chegada de visitantes e veciños que poidan disfrutar da nosa gastronomía, da nosa cultura e do noso patrimonio. As xornadas marisqueiras comezarán mañá e rematarán o día 17, celebrándose durante 3 fins de semana. O evento permitirá atraer a visitantes ao Grove e potenciar as vendas da hostalería. O que estamos pechando é unha serie de actividades para xerar ocio e xerar unha serie de charlas vinculadas á gastronomía e ao produto e á materia prima que temos no Grove durante estes fins de semana do mes de outubro. Para os establecementos, a realización destas xornadas é vital para manter a actividade ata despois da Ponte do Pilar. As xornadas contan co apoio das administracións que destacan a posta en valor dos produtos do mar. Son as xornadas que se celebran nunha población como é o Grove, que é unha referencia, é unha referencia en canto a exaltación de produtos do mar galego, que en Galicia temos os mellores, e logo, pois que contamos tamén, sodes un exemplo de ter os mellores hosteleiros que son o que provocan que a gastronomía que hai no Grove sexa excelente. Os organizadores queren deixar claro que non haberá festa do marisco como os anos anteriores. As xornadas si inclúen unha carpa para a celebración dos eventos, pero non para a venda de marisco. Os produtos gastronómicos poderán consumirse nos establecementos hostaleiros con ofertas de marisco en diferentes lotes.